Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. Automecánica Souto, reparamos maquinaria forestal, agrícola, de obra pública e tamén pequena maquinaria, motocultores, xardinería, diagnóstico avanzado e aluguer con garantía profesional. Tamén temos maquinaria de ocasión. Automecánica Souto, a túa maquinaria en boas mans. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. Acompáñame ao supercito. Todos os días me preguntan lo mismo. Gonzalo, tiro luz e non te sei outro que quero facer. Chuletón, hamburguesa, ajuy, rabo, polo, pincho. Jorge, ponme un coello, pero que non sexa moi caro. Hai no máis barato, pero fai miau. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, Las Sinas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Moi boas, festeiros e festeiras. Hoxe atopámonos aquí, na Pobra do Caramiñal, na festa do Nazareno, donde centos de fieles e centos de curiosos achéganse aquí para ver ou para participar nesta emotiva procesión. Non se movan, que aquí comeza de festa en festa.
te chamas? Chámome Eva. Eva, e ti por que ves hasta... Eu levo vindo desde que era un bebé. Trouxeronme desde nena. Foi unha ofrenda para unhas enfermedades dos meus pais. E entonces eu veño desde sempre, desde que era un bebé. Desde que eras un bebé. Eu recordo vir a esta procesión todos os anos. De feito, este ano cambiaron o hábito nazareno, como podedes ver, sempre foi dorado. Este ano puseron de plateado e para a xente foi un xoco. Sí? Claro, sí. Non estamos nada contentes con que lle cambiaran o color ao noso santo. O noso santo é dorado, non é plateado. Claro, se estades afeitos de toda a vida, pois que os cambien no... E máis, o color morado é este. Parece que é negro. Parece que puseron como máis negro. Entendo. Ten queda un pouco raro aí o nazareno. E ti que ves agradecer? Porque como che vexo que vas descalza? Eu veño sempre a ver, ahora porque meu pai morreu, pero sempre viñen en ofrenda por eles. Sempre por eles? Claro, entonces acostumbras a veño todos os anos descalza, cabela. Tiña traxe, o que pasa que o traxe ofrecino para unha enfermedade que tuvo meu pai grave e cando se curou quitino, porque é unha promesa durante certo tempo. Vale, entendo. Por eso hai xente que leva o hábito de por vida e hai xente que leva o hábito en certas condicións. Por exemplo, dis, pois levo 3 anos o hábito nazareno. Eses 3 anos tens que vir co teu hábito. Carai, que interesante. Outra cousa que podes levar, por exemplo, se non queres traer o hábito é o cordón. O cordón traémolo tamén en forma de promesa, en forma de vou a vir para o ano que ven, que primeiro o que pides é agradecemento. Sí. Por todo o que che dá a vida, por irche ben, por ter salud, porque a tua familia este ben, e despois pides o teu deseo, o que queres, pois o ben para un familiar que está enfermo, que se cure, e todas esas cousas, e se o nazareno ten tempo e nos olle, pois igual se cumple. Ai, que bonito. E hai moita xente que ven, de feito veñen os nenos con cáncer, cada ver unha nena por aí, que a xente que trae as caixas é para persoas que están morrendo, que están en perigo de morte, e traen a caixa para que o enfermo se cure. Todo é unha tradición de centos de anos. Aquí no Nazareno ven xente de toda España. Jolín. E hasta de fora de España. E de fora de España. Sí. O sea que, ao final, cúmprese, non? Sí. Si tes fe, eu penso que sí. De feito, é o único santo... A ver, podes dicir, non creo en Dios, non creo en tal... Pero eu teñolle moita fe ao Nazareno. Que bonito. É por algo que nos enseñaron desde pequenos e bueno, valo levando. A ver. Vinde sempre aquí a procesión do Nazareno? Sí, todos os anos. Todos os anos. Só desde aquí ou vendes de lexos? Non, vimos de Noia. De Noia. Eu vexo que ven xente de moitos lugares e dixéronme... De todos os sitios. Que hasta de fora de España. Es exagerado a cantidad de gente que ven. A verdade é que é tremendo. Isto de os hábitos deste cor, por qué? Porque é o color do Nazareno. Por ser o color do Nazareno, non? Non é por nada máis que iso. Nada máis que iso. Sempre agradecer e tamén a pedir algo máis. E tamén a pedir algo máis, non? Pero agradecer sempre. E polo que vexo cúmplese, non? Sí, sempre. Que bonito. Non me extraña que teñades tanta devoción. A verdade é que é precioso. Vexo que vas descalza, vas co todo o hábito, vas coa veliña. Contame un pouquiño. Una promesa, yo llevo toda la vida, ya de joven. Ya estuve por mi hija cuando era un bebé, tengo 45 años, y estuve un año de hábito. Yo soy devota nazareno, soy de aquí de Puebla. ¿De aquí de Puebla? Puebla, sí, toda la vida. Tuve cáncer y también sigo siendo devota. Qué bonito. Sí, para mí es el único santo. Oh, que bonito, por lo que vexo cúmplese. Vexo moita xente emocionada e non me extraña, non é pa menos. Para mí sí. Veño por devoción e por agradecemento. E por agradecemento.
inculcounos nosa abuela, que xa non vive, entón, pois, vimos pedindo salud, vimos pedindo para que os fillos que temos xa maiores que se encamiñen, e, bueno, meu irmán ben descalzo de toda a vida, entonces nos inculcou a abuela que nos criamos con ela, desde que éramos pequeniños, nos trouxe a procesión, agora vivo en Santiago e vimos, non fallamos nunca. E vin desde Santiago ata non sendo que enfermemos, pero vimos, meu irmán vive aquí, eu miña vida física en Santiago, pero non perdo o Nazareno, vamos, ainda que teña que pedir libre, bueno, que nos emociona moito esta procesión. Que bonito. Levamos aquí a unha tía que ten Alzheimer e ela non sabe, mira, un santo, si es el Nazareno, o único que se acorda. Claro, pero bueno, acórdase de algo moi importante, que sí? Sí, para non ser unha tradición, bueno, que se vou dicir, que desde nenos que inculcamos. Que bonito, é sobre super todo emocionante. meu irmán que, mira, no tras ano vai descalzo, e, bueno, non fallamos desde que éramos nenos. Iso é devoción. Sí, devoción. sí, además que nada máis que aparece o santo e vémolo, se rompemos a chorar, bueno, eso que eu non vou a outra procesión, solo esta. Por que vai vostede coas velas? Que é unha ofrenda? Sí, é unha ofrenda que teño sempre. Sempre? Sí, sí. Eres de aquí? Son de aquí, pero non estou aquí. Ah, vale, vale. Entonces, cando estou aquí, sempre que estou aquí, sempre veño con esa ofrenda. Oh, que bonito. A cabeza ten un significado moi importante, Moi e do corpo importante. tamén. Moi ben. Por unha persona, por un sobrinho que se me salvou ahora, non de unha enfermedade que tuvo moi grande. Si ten fe, consíguelle todo. Créame a min. Pero se non a ten, cada un ten que ter fe no que cree. Se non, non hai eses milagros, pero se ten fe, hai milagros. E o das caixas, por que é? O das caixas, pois mire, algúns fanlle ofrenda, estuveron en peligro de morrer e ofrecenlle unha caixa. Outros, pero casi todos con un peligro de estar a morrer, entonces ofrecen a caixa. Cada un, usted sabe, ten a súa ofrenda. A caixa ofrécese cando nun momento de unha persona, un familiar, un amigo estuvo a punto de morrer ou estuvo a piques, ofréceselle ao Nazareno e ti ese ano tens que levar unha caixa ou os anos que ofrezas. Neste caso foi miña nai. Despois de falar con todos estos fieles e curiosos que veñen a esta preciosa e emotiva procesión, damos paso a publicidade. Vémonos. Organiza Concello de A Pobra. Moi boas, festeiros, xa estamos de volta da publicidade e seguimos disfrutando desta emotiva procesión do Nazareno. O chaval que ten a ofrenda ven de Caldas de Reis, que viva lá. Ven con unha enfermedade que tuvo e o sea, tuvo detectado un cáncer, constase con todo o feito, reunión de médicos, efectivamente sí que o tiña, según eles vían ali, nos ofrecemos ao Nazareno xa para ver o que tiña, entonces despois operaron, cando foron a abrir non había nada, non tiña absolutamente nada dentro, nada, pero limpia de todo. Iso é un milagre común. Entonces sí que é un milagre, ese é un milagre propio. Que bonito. Eso, pois a historia está aí. E canto fai disto? Deso aí ano e medio, ou 2 anos, por aí andará con 2 anos. Xa o ano pasado xa viñemos tamén, e agora este ano todo iso. Non somos de aquí, de toda a vida, pero levamos fora moitos anos, vivimos fora. Viñalle contando a miña filla xusto eso, que nós desde que temos uso de razón non faltamos nunca a procesión, nunca. Ela, pois agora ten que levar o testigo de seguir vindo, independentemente de que nos esteamos ou non.
Ajá, Así para que, seguir esa tradición. Sí. Desde os 3 anos que levamos indo a miña irmán e máis min, así que Camiñan aí ca abuela. cas aboas e co todos tiñamos unha tradición moi instaurada. Entón vos vindes por tradición, quero decir, ou vindes por algo máis... Por a tradición e porque todos os anos o mesmo lle venía contando a miña filla que nós sempre tivemos, quen non, problemas na casa, enfermedades e demais, e sempre facíamos esa especie de petición de ofrecernos a vir na procesión bueno, a cambio pues, do milagro. Ajá. Vostede que ven, por devoción ou por curiosidade? Veño por devoción, porque son de aquí, entonces aproveito, veño todos os anos. Todos os años. Levo unha vela por cada familia, unha miña, outra da miña parexa, e outra da sogra do meu sobrinho que está mala. Ajá, ves pedir por eles. Sí, e agora en vez de entregala na iglesia, levo llas para a casa para que encendan que non necesiten, sin máis. Devotos, hai que ser, é obligado selo. É obligado selo? Si, eu penso que se eres da Pobla que estás obrigada a ser devota do Nazareno, é o santo que temos, é o máis importante. Tamén está dos pincheiros, pero o Nazareno reúne moita xente, trae moita xente de fora. É o que me dixeron. Si, hai moitos autobuses, hai moita xente de fora, e, bueno, a xente cree moito no Nazareno, sempre te acordas del, sobre todo de pedir, de agradecer non moito, pero de pedir casi todo o mundo está pedindo sempre, sempre se pide cousas pequenas, gracias a Dios, que por ahora non teño cousas moi importantes, e cando estuven, pois, lei de vida, as cousas teñen que pasar e nada máis. O que din que fe é o último que se perde, boa razón é. Pois si, é verdad. E máis que pasen os anos, sabes, ao mellor diste, agora xa non tal, sigues estando aí, sigues acordándote del. Sí, verdad? Sí. Ao mellor hai un momento da tua vida que dis, pero logo volves, acabas volvendo. Ai, que bonito iso, Devoción ou simplemente curiosidade, tradición? Bueno, tradición de todo un pouco. De todo un pouco, non? Sí. Pediron por min cando era pequeno, pero bueno. Bueno, entonces xa fixo aí cousiñas, non? Algo pasaría. Bueno. Venimos por conocer que nunca habíamos estado aquí. ¿Qué os parece? Muy bien. Como para repetir, non? Bueno, sí, hai que ver máis sitios. Aquí o que non cree acaba creendo, sí ou sí? Pues sí. Porque se ven cousas, dixéronme cousas, testimonios que a verdade, voume... Sí, unha cousa parecida. Fai pouco estivemos en Fátima e impresionounos tamén. Tamén, non? Sí.
é a túa historia de A vir miña aquí? historia é que eu levo moitos anos, viví moitos anos co meu filliño, co hábito el, ca camisiña e iso, e despois co hábito, porque tuvo 8 operacións e un trasplante do oído. E o trasplante tuveronllo que quitar, por o inserto non agarrou, e tuveronllo que quitar porque lle criaba bicho. Entón agora non é que, por exemplo, estea lá, vamos a supoñer, fenomenal, non? Ainda cada 2 por 3, de 6 en 6 meses, agora vai de ano en ano, a revisión do odiño, e quítanlle a pus que ten para que quede ben, sí. E dinos unha cousa, e ti estás maliña? Eu agora, dice que o meu filliño hai 18 anos, pois eu agora veño por min, porque eu teño osteoporosis e fibromialgia a máxima. E eu cada 2 por 3 estou moi maliña, pero gracias ao Divino Jesús Nazareniño vou tirando pouquiño a pouco. Cos meus traballiños, sí, porque uns días teño máis doloriña, outros días teño menos. E mira, pero bueno, vou indo. E de onde ves? Bueno, pertenecer a Ribeira, pero son de Frións, dunha aldea que chaman Frións. E o Nazareniño axudouche moitas veces, non? Moito, e teño moita fe e esperanza nel, porque eu dixo a verdade, por moitas que paso e sigo pasando, para min é o máis grande que teño na vida despois da miña familia, porque para min é o todo na vida. Digamos que apretou, pero non afogou, Sí, non? nunca me afogou, porque mire, eu vou dicir a verdade, eu teño moitas encima de min que non lle deseo a nadie, porque sufro moito, ben non sabe o meu amo, mala familia. Pero eu, por moito que sufra, mentes el Señor me dé ao Divino Jesús Nazareniño, Dios, me dé un ramiño de saludiña para poderme levantar da cama, eu non lle chamo enfermedade, por moito que sufro. Nunca jamás na miña vida dubidarei do Divino Jesús Nazareniño. Se é de que non me pode salvar, porque non ten que ser, é cando chegan as cousas, chegan a punto. E bueno, festeiros e festeiras, dende a Pobra do Caramiñal despedimos aquí as festas do Nazareno con esta procesión tan emotiva que a mí se me pon a pel de galiña, sinceramente. Recordade que se queredes que gravemos a vosa festa, chamádevos ao 986-710741 ou no correo electrónico de festa en festa @canalriasbaixas.com. Ata a próxima! ¿Qué pasa si pierdes o rompes el mando de tu coche o del garaje? Haz una copia por si acaso en Soques. Y ahora, para aprovechar el tiempo del anuncio, ¡a cantar! Soques. Cuando tengo un problema está Soques. Copian llaves y mandos en Soques. Y el bombillo de casa te lo instala Soques. En Soques te hacemos el duplicado de tu mando a distancia, del garaje, del coche, del negocio. Soques. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais.
Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos, dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. 27 establecementos con máis de 250 empregados para que poidas atopar en pleno centro de Vilagarcía todo o que a túa familia poida necesitar. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis.